Moitas grazas, moi bo día. Señor Feijó, estamos ás portas da temporada de risco de incendios e a conclusión a que chegamos non pode ser máis alarmante. Se hoxe Galiza vivira unha vaga de lumes como a que sufriu o pasado outubro, as tráxicas consecuencias poderían ser as mesmas. Dá medo pensalo, pero é así. Galiza sigue igual de indefensa que o ano pasado cando ardía polos catro costados. E segue igual de indefensa porque vostede non fixo nada real para marcar un antes e un despois da catástrofe. Nada real para mudar unha política de abandono do monte do medio rural. Nada para rectificar unha política forestal pirómana de 30 anos de gobernos absolutistas do Partido Popular. Calquera político responsable tería empezado a traballar desde o minuto cero promovendo cambios estructurais para que Galiza estivera en mellores condicións para enfrontar os lumes, pero vostede emprendeu unha fuxida cara adiante. Primeiro, enrocouse na trama terrorista para eludir a súa responsabilidade, a pesar de que a desminte até a Fiscalía. Segundo, un ano máis, un pladiga que se presenta tarde e mal, sen consensuar, que repite o esquema do corta e pega, sen analizar o que fallou para aprender os erros, e todo cando estamos ante lumes de nova xeración en pleno cambio climático. Tampouco incrementa o persoal e mantén un dispositivo fragmentado e precario que non pode facer labores de prevención todo o ano. Terceiro, estamos a 25 de abril e os concellos que están asfixiados economicamente non teñen ni un só euro da Xunta de Galiza para executar as franxas de seguridade en vivendas e infraestructuras. É dicir, nada fixo salvo botar balóns no teito dos tellados. Cuarto, nada mellorou nas emerxencias e tampouco non esquecer ese apagón informativo dos medios públicos en plena catástrofe. E por último, no seu debe un plan forestal que o que nos receta é máis eucalipto. De novo, as portas xiratorias de ENCE e a corrupción en AMP. Un disparate nun monte que supera en 230.000 as hectáreas previstas de eucalipto e delas 35.000 plantadas ilegalmente en terras agrarias. Un plan forestal que ademais pretende privatizar e incautar montes en mancomún. En definitiva, ninguna medida real e efectiva por o que Galiza segue a día de hoxe igual de indefensa ante unha vaga de lumes, igual de indefensa para enfrontar o maior reto ambiental que temos. Eu xa lle quero decir, e que lle quede moi claro, no BNG temos mantendida para aportar solucións e dar un debate á altura do país. A pregunta é se vostede ten disposición a cambiar o rumbo e estar á altura do que este reto necesita e do que necesita Galiza. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Señor Feijó, o que sí que está na memoria colectiva de todos e de todas é a súa foto con unha manguerita cando este país ardía polos sete costados. Ou as súas declaracións, señor Feijó, con nosotros non moría gente en los incendios, con ellos cuatro personas. Nunca verá estas declaracións por parte de ningún responsable político do BNG. E efectivamente, tamén está na memoria que foi o que fixo vostede cando chegou a Xunta de Galiza. E o que fixo é unha auténtica irresponsabilidade. E ademais fixo unha política sectaria, porque por sectarismo se cargou o Banco de Terras e paralizou o seu desenvolvemento. Se cargou a Susfor. Por sectarismo se desmontaron todas as axudas que había para un monte multifuncional. Por sectarismo, señor Feijó, vostede preferiu alimentar a industria do lume que poñer en marcha medidas que realmente lle deran un cambio aos problemas que ten o noso país. A min gustaríame, pareceme que é complicado, pero gustaríame que nun tema tan importante, por unha vez, vostede deixara de utilizar o comodín do bipartito e que saíra desa cómoda zona de confort que lle debe dar o seu coche oficial e vira o que está pasando no noso país. Porque o certo, señor Feijó, é que hai problemas graves e isto non se soluciona dicindolle a oposición que o que ten que facer é apoiar o que vostede fai, porque iso non é un pacto, iso é impoñer un modelo que ademais ten moito que ver co problema que temos.
Mire, eu estou convencida de que enfrontar o problema dos lumes non é sinxelo. É moi complexo e require altura de miras e require saber que o que está funcionando mal e ter capacidade para facelo. Non se adiantamos o ano pasado, señor Feijóo, que queríamos falar sobre o plan forestal. Eu mesma mandei unha carta despois da catástrofe que estaba pasando en Portugal para que nos sentáramos a falar sobre o problema que tiñamos en Galiza. Cal foi a súa resposta? O silencio e o desprezo cando unha forza política está planteando un tema de país. E hoxe, a pesar de que repite ese esquema, vamos a seguir ofrecendo que realmente haxa cambios na política forestal. E temos propostas. E quero que, por favor, me permita o señor presidente decilas simplemente nun minuto. De maneira moi resumida, como poden ser estes debates. É necesario no corto plazo, señor Feijóo, que haxa recursos para executar as franxas de protección, porque lle dá de prazo ao 31 de maio os concellos e a día 25 de abril non ten asinado ningún convenio. Quere saber o que está pasando nos concellos? Mire, as neves, zona cero, 90% do territorio ardido, cero axudas ao Concello da Xunta de Galiza para enfrontar o problema dos rumes. Sabemos como están axudando vostedes na recuperación. É necesario cambios no dispositivo. Necesitamos un dispositivo que dependa 100% da Xunta de Galiza, 100% público, profesionalizado e con mando único. O teléfono vermello de coordinación, os alcaldes non saben o número, señor Feijóo, pero tamén se precisan cambios na política agraria e na política forestal. Nos por eso lle decimos o plan forestal que remate, nos di, por favor. Remato, que fala de máis eucalipto non pode ser a solución. Por eso planteamos unha moratoria de na plantación de eucalipto naquelas zonas de alto risco, recuperación desas 35.000 hectáreas plantadas ilegalmente e que haxa apoio real para poñer en marcha unha nova política forestal, porque o monte galego pode producir madeira, madeira de calidade, pero tamén moitas máis cousas. E por último, gracias, necesítase ordenación do territorio e ten na súa man todas as políticas de ordenación do territorio. Por que non poñer en marcha un plan territorial integrado que ordene o monte e nos permita loitar contra gracias, os lumes? Temos gracias, un plan no litoral, Pontón, por que non un plan para o monte que gracias, realmente nos permita gracias, enfrontar con garantías tempo, o reto Pontón. Ambiental máis grande gracias. Que ten este país.